Milleiros de manifestantes percorreron este 27 de xuño as rúas de Vigo para exixir ao comisario da competencia da Unión Europea, Joaquín Almunia, que dea marcha atrás na súa decisión de obrigar o sector naval a devolver as axudas que durante anos recibiron os estaleiros baixo a fórmula do tax lease. Esta medida, en opinión do responsable nacional do sector naval da Cigametal, César Rodríguez, abocaría os estaleiros á desaparición, con todo o que isto suporía para a economía do noso país. Neste sentido, lamentou a falta de vontade dos sindicatos estatais para convocar unha folga xeral na comarca, tal e como sucedeu en Ferrol o pasado 12 de xuño. Como é posible que a estas alturas, e xogando que nos estamos xogando, non se haya feito unha folga xeral na comarca en defensa do sector naval, en defensa da industria? Temos feitos na historia, como foi a reconversión naval. Lembramos tres folgas xerais e gracias a iso logramos manter os asteleiros. Eses asteleiros que non fai máis de tres anos representaban 10.000 postos de traballo directos. E este anuncio, o único que ven a decir, é que nos próximos meses poden xa pechar definitivamente os asteleiros. A pouca industria auxiliar que aínda se mantén, pechará as portas. Eses seres suspensivos pasarán a ser extintivos. E iso é o futuro que nos queda, un futuro sin industria. Compañeiros, ou o sector naval se arregla, ou folga xeral na comarca. Gracias.